e Interior, o señor Menor, a que lle damos a benvida e a autorización para que proceda a responder as preguntas formuladas polas súas señorías. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señorías. Ben, vou a tratar de dar unha resposta ordinaria ou ordenada, mellor dito, a aquelas preguntas que se me fan, pues, efectivamente, bueno, tamén hai que decir que prácticamente as reflexións que adornan estas preguntas nada teñen que ver co axeto das mismas, o cual, en fin, casi xogar con un pouco de ventaxa. Vamos alá. En primeiro lugar, volvemos, efectivamente, volvese a preguntar, prácticamente vou a dar unha resposta conxunta, por lo tanto, hai preguntas que se superpoñen prácticamente, e así o vou a facer. No primeiro caso, a pregunta de AGE, cal era a valoración do Goberno galego respecto da resolución do Tribunal Administrativo Central de recursos contractuais que anula o anuncio e os pregos desta privatización dun servicio, coincide prácticamente cado BNG neste punto. E tamén, ca segunda, que di como vai a facer afectar esta situación da concesión da prestación de dito servicio, incluída, que é un pouco no anterior. Vamos a ver. Efectivamente, o Tribunal, eu sei que, claro, que cada un resalta no debate o que lle interesa. E, efectivamente, ustedes teñen moito interés en resaltar que o Tribunal pues, non é un órgano administrativo, ou obviálo, pero eu non teño ese interés, lógicamente, porque é a realidad. O Tribunal é un tribunal administrativo, non é un tribunal de xusticia, e ustedes, ademais, teñen cualificación suficiente, experiencia profesional suficiente para facelo. Pero non vamos a facer aí o debate, evidentemente, non nos vamos a quedar aí. En todo caso, o debate de fondo aquí, neste punto, é que si realmente se produciu unha catástrofe grandísima con esta resolución, ou si, porque hai, como ustedes denuncian, todo un conglomerado de intereses, unha organización premeditada para favorecer a unhas persoas, ou unhas empresas, concretamente, e persoas tamén, como ustedes din, ou si, por contra, realmente estamos ante unha cuestión estrictamente xurídica e as consecuencias que se derivan do mismo. Efectivamente, ao consorcio de Coruña licitou por a vía que veñen facendo ese mismo consorcio que foi o primeiro de Galicia e todos que posteriormente se crearon, e por certo, pois hoxe saludamos que o Dourense vaya ao Consello e por tanto se aprobe definitivamente. Eu que son Dourense, seguramente a señora Tereixa tamén nos saluda positivamente porque consideramos que é un avance importante, non? Ben, entonces o que estamos discutindo, o que se discute nesta resolución, realmente estamos dicindo que, bueno, que eso tira o modelo de xestión. Non, miren, nesa resolución ustedes saben perfectamente, inda que a mellor non lle interese decilo, saben perfectamente que o modelo de xestión non se discute nesa resolución. Nesa resolución o que se discute é a utilización dun determinado tipo de contrato. Por certo, tipo de contrato que é o que se viña facendo niste consorcio e no resto dos consorcios hasta ahora, sin que nadie dixera nada, incluída a empresa recurrente que foi adxudicataria por esta modalidade contractual deste tipo de contrato. E cando, que curioso, que cando ela foi adxudicataria non protestou por o tipo de contrato, e resulta que ahora que entende que non pode licitar ou que non lle vai, non sei, aos intereses dela, obviamente ela o sabrá, recurre o tipo de contrato. Insisto, non estamos discutindo, nin o tribunal di unha sola coma, unha sola línea sobre o modelo de xestión, nin fai referencia a autorictas, nin fai referencia a nada do que ustedes din, a nada do que ustedes din, senón que se está discutindo se estamos ante un contrato de xestión de servicios ou un contrato de servicios, optándose e cambiando, efectivamente, pois, o criterio que hasta ese momento viña mantenendo. Pero, por certo, o cambia dunha maneira que il mismo na propia resolución, que estou seguro que ustedes leen, admite que é polémica e discutida, que non é unha cuestión clara. Evidentemente, se for unha cuestión clara, o contrato, ou a modalidade de contrato, se houbera sacado. Tampouco vemos ningún problema, porque, insisto, estamos no fondo non estamos discutindo o modelo de xestión, estamos discutindo un modelo de adxudicación dese servicio. Segundo, ustedes, aparte de decir que, efectivamente, bueno, que houve unhas irregularidades, de que se plazos, que se non se publicou, que se oscurantismo... En absoluto, sí, pero vamos a ver, pero iso é moi sencillo, doña Yolanda, é moi sencillo, se tú colles un modelo de contrato, usted que é xurista o sabe, ten unhas determinadas condicións, e se usted colle de publicacións, de plazos e demais, e se colles outra modalidade de contrato, pois obviamente ten outras distintas. É así de claro, todo o que se deriva da mesma, todo o que se deriva deso,
tenga a súa, trae a súa causa na modalidade de contrato que se colle. Se eu collo o modelo de contrato, teño un plazo, teño unhas publicacións, e se collo outro, teño outras. Entón, todo o que se pretende levar a categoría de importante, pois non é realmente, porque o importante é que tipo de contrato, que non que tipo de xestión, efectivamente, se está traballando. Segundo, as consecuencias que se derivan por mismo. Bueno, pois din que pouco menos que casi están contentas de que se anule esa modalidade contractual. Bueno, pois eu, desde logo, desde a perspectiva do servicio público e desde a perspectiva da parte social, eu non lle vexo a ventaxa a que se cambie a modalidade de contrato. Insisto, moito, sei que non lle gusta que falemos disto, pero é realidad. Porque a modalidade de contrato máis longa permite unhas contraprestacións por parte do adxudicatario, efectivamente, que, da outra maneira, evidentemente, pois non a van a ter. Non é o mesmo ter un contrato cun horizonte de 16 anos que telo cun horizonte de 6 anos. As contraprestacións que se poden derivar da mesma son completamente distintas. Non é o mesmo, desde a parte social, para os traballadores, ter unha perspectiva, dado a cláusula de subrogación automática que hai do personal, de 16 anos de estabilidade, a ter unha perspectiva de 6 anos. Por iso, eu non lle vexo as grandes ventaxas que ustedes ven a anulación deste modelo de contrato. Ben. Na segunda cuestión, que sería realmente na segunda cuestión de AGE, que contempla a Xunta depurar responsabilidades políticas pola devandita resolución, responsabilidades políticas, é un órgano, perdón, doña Yolanda, é un órgano, a ver, estamos falando de unha decisión administrativa, de acordo? É un órgano no que nos adoptamos unha decisión conforme, tamén sei que non lle gusta, o que se leva adoptado durante todo o tempo en cuanto a modalidade contractual, en todos os consorcios, incluído, eu sei que a usted non lle gusta, pero incluído de Lugo. Claro, pero teño que oír, incluído de Lugo, no que non se cuestiona nin o modelo de contrato. Por certo, baixo o modelo de contrato que anulou, están os outros todos os que anulou ao Tribunal Administrativo de Recursos Contractuales. Ben, por tanto, non vemos que responsabilidade política se pode derivar de facer aquilo que se viña facendo desde o inicio desta modalidade. Se fixo, neste caso, obviamente, pois un tribunal administrativo di que iso non é correcto, bueno, pois agora temos dúas opcións, ou recurrilo, ou, neste caso, aquietarnos a súa resolución, non ir a vía contenciosa e, polo tanto, continuar. Ben, logo, planteanme, efectivamente, esa responsabilidade política por parte de AGE que está contentada. No bloque, no terceira pregunta, dime que prexuicios pode comportar dita situación para a prestación do servicio público e para os dereitos dos e das traballadoras. Unha pregunta específica do bloque. Acabo de contestalo. É un cambio de contrato que eu máis ben creo que perjudica a realidade actual, tanto os servicios, prestacións que pode ter o sector público, que pode ter, neste caso, a administración, por os beneficios que lle darían as empresas nun ámbito temporal máis amplio, e desde logo os traballadores. Desde logo non vemos máis alá dun cambio de modelo de licitación, de modelo de contrato na licitación, non vemos ningún outro perxuicio. Dinos logo na número 4, que tamén é distinta, ante esta situación, que posición mantén o seu goberno e que proposta vai a tratar o Consorcio Provincial? Ben, a posición do goberno é continuar, efectivamente, como neste momento, porque non hai ninguna circunstancia máis alá dunha interpretación xurídica, insisto, que cambie, será continuar, mentras non hai outra cuestión, como modelo que tiñamos. A cuestión será, agora, decidir o que falábamos, si nos vamos a quietarnos a esta resolución e, por tanto, licitamos como servicio, ou, por contra, recurrimos a mesma e, obviamente, tal. Esa decisión, non, hombre, obviamente, dado o tempo transcurrido, pois probablemente o que se vai a facer non é facer a licitación conforme o que di o tribunal, para que vexa que non hai ningún problema, que non estamos, pero en todo caso é unha decisión dun órgano colexiado na que nós temos e unha cuestión tamén, un órgano colexiado na que a presidencia do mismo ou agora a inscripción do mismo lle corresponde a administración local. Tamén é importante subrayalo, porque aquí parece que a Xunta é... Como? Vale, ben, pois quedalle, creo que queda contestada, non? Ben, e logo, na pregunta 3 e 5, ambas, dime, logo da declaración de oficio de nulidade do anuncio dos pregos, vai o Goberno galego impulsar a xestión do Servicio Público de Prevención e Intervención en Emerxencia na provincia da Coruña?
Entonces se faga en régimen de xestión directa por parte do personal funcionariado. Insisto, nós non temos, temos unha parte importante de decisión, pero non temos esa, esa decisión última. Evidentemente, nestes modelos a resolución afecta, insisto máis, o modelo de contrato e non a, a decisión. Por tanto, entendemos que non, ha, que non cambiou nada, e se cambia efectivamente as circunstancias, se os concellos, se as diputacións e por tanto a Xunta chegan ao convencemento e chegan á decisión de que isto hai que cambiar o modelo por o modelo de xestión directa, pois se adoptará a decisión que corresponda. Pero agora mesmo con esta resolución non nos leva a ninguna outra a ninguna outra cuestión, non? E despois para rematar nesta primeira intervención algunhas cuestións. Ben, seguramente me insistirán a continuación, pero eu non podo deixar de contestar algunhas aseveracións que se fan por vostedes. Falase de irregularidades. Bueno, falase de irregularidades en sede parlamentaria. Desde logo, o que o tribunal dixo hasta ahora era que había, según il, efectivamente, pois que había un uso indebido ou unha elección indebida de modalidade de contrato. Para nada se puxo en duda de que ese contrato efectivamente tuvera algún tipo de irregularidade máis alá das formales que xa están explicadas. En principio, sobre esta... logo falase de si... hai algún tipo de risco respecto da prestación do servicio. Eu insisto que respecto da prestación do servicio non hai ningún tipo de risco. O servicio que se ven prestando por as empresas é o que se veu prestando durante todo o tempo que leva en vixente o modelo. E, por outra parte, non temos constancia en absoluto que nin os cidadanos, nin as auditorías que se fan, pois sexa un servicio dunha calidade inferior, desde logo, que se presta por parte das, nos casos de xestión directa. E ben, en principio, con estas afirmacións, pois termina a primeira parte da intervención. Moitas grazas, señor director xeral. Para turno de aclaracións, os formulantes das preguntas, en primeiro lugar, a señora Díaz, polo Grupo Parlamentario da AGE.